Seguimos nesta mañá de terraza, nesta mañá de magazine en Radio Culleredo, e como é unha mañá de luns, é unha mañá tamén de fútbol. Imos falar de como lles foi os equipos que teñen peñas aquí en Culleredo, o Real Madrid, cunha peña madridista San Miguel, e a Deportivo da Coruña, que ten varias peñas no municipio, e con resultados, bueno, non tan dispares como podían ser, pero, hombre, distintos. Pero, tal como foi a xornada, ao final casi satisfactorios. O Deportivo empataba nun dificilísimo campo no que pois só gañou, me parece, este ano só puntou o Granada e gañara entón, pero o resto todos os puntos para o equipo de casa. Anduva ao campo do Mirandés e o Depor puidose traer un resultado bo, un resultado positivo, gracias a que durante moito tempo do partido foi gañando mercede a un gol de Diego Villares, pero unhas discutidas decisións do árbitro, do VAR, máis correctamente, ao final fixeron que o Depor non se trouxera os 3 puntos. Bueno, tamén é os fallos, porque o primeiro gol que marca o Mirandés é un fallo defensivo do Depor clarísimo, en concreto de Nemanja Tosic, pero o certo é que o Deportivo acabou gañando, ganando un punto, empatando frente ao Mirandés. Sí que se lle pincha esa borbolla de meterse no playoff tan facilmente como moitos pensaban, pero sigue puntuando, está xa 10 puntos sobre o descenso, que eso é o máis importante. O Real Madrid gañaba pola mínima frente ao Alavés, mantén o pulso co Barcelona, que tamén gañaba, e perdía, eso sí, por expulsión a Mbappé, a polémica, digamos, da semana. Fernando Blanco, como saben, é presidente de honra dos adestadores de fútbol galegos, responsable durante moitos anos do propio comité de adestradores, como decimos nós, a persoa que máis sabe de adestrar un equipo de fútbol aquí en Galicia é Fernando Blanco. Fernando, moi bons días. Hola, bo día. Fin de semana para o Depor rara, para o Madrid tamén rara, aínda que con triunfo. Sí, a verdade é que o tema do Madrid, pues bueno, que tantas veces vemos repetindo, de que están aí a caliorta con o tema do Barça, pero que cada vez se está costando máis sacar os resultados adiante, ¿no? O sea, se nota un cansancio, se nota un desgaste, eso ao final lles está pasando factura, ¿no? Vemos o traballo que lle costou ao Barça gañarlle a un Leganés, unhas protestas tremendas tamén do adestrador do Leganés, e o celebraron o triunfo como se hubieran ganado a Liga, cando foron capaces de gañar por 0-1. No caso do Madrid, pues bueno, para non perder comba e andar aí detrás, lle pasou un pouco parecido, ¿no? O sea, o equipo, a pesar de ter a Ancelotti castigado e que estaba arriba na pecera, pois gañarlle ao Alavés lle estaba costando moito, e como o que falamos do Leganés, son equipos que están aí abaixo, que se están xogando moito, que están para descender, de quere perder a categoría, gracias ao gran gol que meteu Camavinga, pero que por pouco se lle complica o partido que a expulsión de Mbappé. A verdad que se lle foi un pouco a cabeza con esa tremenda entrada, que por certo despois lle pideu disculpas 2 veces, pero máis que nada penso que tamén mandado, porque eso sí que é un atenuante de cara á sanción, e todo o mundo ten medo de que se perda a final da Copa, ¿no? Entonces o equipo xogou un pouco ao trantrán, e gracias a que despois lle expulsou tamén o árbitro a Manu Sánchez, e igualou un pouco o partido, pero o equipo se ve que non anda moi ben, como digo, lle costou moito traballo o sacar o resultado adiante, facendo sustitucións, e incluso con cánticos, meténdose con Asencio. Hubo moitos problemas. Saleu Valverde xa nos minutos finais, ten que ir refrescando a xente, e Vinicius no banquillo, porque ten que andar
como decimos, reservando, e ten o tema de Arsenal, todo o mundo está pendiente da remontada, e ahora mismo creo que a mente non está na Liga para nada. E eche decir, porque esta semana é crítica, non? Se disputa ese partido de volta no Bernabéu, no que sempre o Madrid é capaz de todo. Para min, eso, como se o fixeran a propósito, porque o Madrid lle gusta estas xestas europeas, 3-0 en Londres, en Inglaterra. Ti como ves? Como ves ese partido europeo? A verdade é que o vexo moi complicado, non? Porque sí que é verdade que se fala das remontadas, que o Bernabéu ahora está sacando espírito Juanito, pancartas por toda a ciudad deportiva, todo o mundo está con esa esperanza que si o equipo marca nos primeiros 10, o sea, nos 10 minutos primeiros é capaz de remontar, pero eu desde logo vexo moi complicado que o Madrid sea capaz de, tal como está ahora mismo de xogo, de marcarlle, xa non digo 4, digo 3 para chegar a prórroga a todo un Arsenal. Un Arsenal que non sei cantos anos fai, si que é verdade que igual non son rivales tan potentes como Madrid, pero que non recibe 3 goles desde fai moito tempo. Entón, bueno, vamos a ver si hai ese espírito de que tanto se fala de Juanito, é capaz de remontar, pero eu desde logo vexo complicadísimo porque non vexo ahora mismo o Madrid nun nivel de xogo, por moito que se este reservando para facer esa proeza, non? Bueno, pois o Real Madrid que sigue na pugna pola Liga. A Liga non está perdida, ni moito menos. No, ahora está a 4 puntos, o equipo, pues bueno, está aí dando guerra ao Barça. O Barça quere ir a polo triplete tamén, está con un desgaste tremendo, moita presión, e iso a veces, pues bueno, non é tampouco moi doado, ¿no? De que o equipo sexa capaz de estar a un gran nivel nas 3 competicións. E que é verdade que me parece que quedan 5 ou 6 partidos en esta primeira división, e o equipo, pues bueno, está aí pelexando un con outro. Parece que o Atleti Madrid, pues bueno, o que falamos sempre queda un pouco máis descartado, pero non quita de que a Liga todavía pode gañar o Madrid. O sea, vemos que o que falamos antes, que está costando moito sacar os partidos adiante con rivais máis ou menos asequibles. Estamos falando dun Alavés, estamos falando dun Leganés neste. Entonces, bueno, vamos a ver como resolven, teñen a mente en outras competicións máis importantes. Para min creo que a Liga ahora teñen como un pouco aparcada, ¿no? O Barcelona vai recibir a Celta, que eu penso que, bueno, pode ser un rival asequible, pero sin embargo o Real Madrid o domingo recibe o Atlético Bilbao, que ayer foi capaz de remontar, está aí de cuarto, e vai ter un rival máis comprometido. Entonces, bueno, vamos a ver como depara este fin de semana, se é capaz de sacar os partidos adiante, e siguen aí na pelexa. Bueno, o Real Madrid, como decíamos, protagonista esta fin de semana, o Deportivo en a Liga Hypermotion, a Liga de Segunda División, que a piques estivo de elevarse durante grande parte do encontro, foi por diante en un campo difícil como Anduva, como o campo do Mirandés. Ao final o Depor sacaba un empate. Foi xusto ao final? Sí, eu penso que sí, que, bueno, foi unha mágoa que o equipo non supera cerrar o partido, ¿no? Estaba claro, e falamos xa a semana anterior, que iba a un campo moi difícil. Prova delo é que non perdía un partido na casa desde o mes de outubro, despois que o único que foi capaz de gañar ali foi o Granada. Entón sabía a donde iba. Era quizás o mellor equipo visitante como é o Depor, que xoga moito mellor fora que na casa, pero ante un rival complicado e con xente con 12 ou 13 xogadores cedidos que están cada domingo, cada fin de semana dando aí todo para volver a seus equipos, moitos do Bilbao e da Real Sociedad, do Alavés. Entonces, bueno, era un rival complicado. Cando o Depor se pon por diante, quizá aí tuvo a ocasión, ¿no? Pero penso que outra vez máis, a veces parece que
o recurso do perdedor, a pesar de empatar, pero creo que o VAR o perxudicou outra vez máis, non? Así como muchas veces non axuda e o partido contra o Racing de Ferrol non fala para nada, nin os comentarios do VAR e porque era anulado o gol. Ahora resulta que si hai comentarios, estes goles, estes penaltis que lle pitaron onte, pois a verdade é que non ten moita lógica, iso ten moito que mellorar. Como decía, pois bueno, se deixou remontar de ir gañando 0-1, pasou a 2-1, e despois, pois bueno, menos mal ese penalti a última hora de Jeremai, que foi o que lle salvou para, polo menos, ter un punto. Bueno, foi unha mágoa porque podía haber subido 2 puestos, podía ter tempo ainda engancharse o playoff, pero, sin embargo, punto a punto é complicado. O único que fai é que leva 8 jornadas sin perder, que iso é moito para un Deportivo. Penso que o equipo leva unha boa racha desde que está Óscar Gilxán, bueno, ahora recibo o Tenerife, que dos que están abaixo no descenso non se pode fiar, pero debe de gañar. O Deportivo con Gilxán gañou en solidez, decías ti en algún momento, en competitividade, non? Eu, dende hai tempo, case aínda que era dos que son dos que aínda penso que se pode meter un no playoff, pero para iso fai falta unha solidez e unha continuidade que o Depor non ten, é dicir, unha contundencia de equipo que realmente quere puntuar que non ten. Ti crees que para o ano que ven, porque hai que xa que mirar para o ano que ven, que hai que cambiar para que este Deportivo o ano que ven, dentro dese plazo, digamos, de 4 anos, 4 temporadas que se puxo a directiva, vamos a pensar que o ano que ven vai ser o primeiro dos eses 4 anos nos que se intente subir. Que ten que cambiar o Depor? Bueno, o Depor falamos de que ganou inconsistente con Óscar Gilxán, pero temos que ter en conta que o Depor está collido con alfileres, o sea, vemos a xente que ten como están fallando, o sea, non son xogadores desa categoría. Empezou moi ben Zaka e se deron varias oportunidades e ahora de repente onte xa cambiou a Barbero outra vez, pero despois foi sustituído porque resulta que non hai nadie que meta un gol. Entón, para min, si a pregunta que me faz, penso que a portería ten ben coberta porque está dando moitos puntos. Ayer, incluso na prolongación, fixe un paradón Elton Leite tremendo. Penso que aí está ben. Ten problemas con os laterales porque, bueno, seguramente que lle van levar ao Obrador. Vamos a ver como está Escudero despois de tanto tempo inactivo e a pola edad que ten. Tosi non me parece tampouco un lateral para esa categoría. Sin embargo, pola banda con Pesar Román, pois aí pode ter quizá máis, digamos, xogo, máis contundencia, ataque. E logo no medio penso que Diego Villares e José Ángel, por falar dos que xogaron onte, son tamén xogadores importantes para esta segunda división. E logo arriba, pois bueno, o que tan temido e todo o mundo fala é do tridente. Quizás ahora se meten a Soriano con Mella, Jeremai e Soriano. Espero que casi seguro, eu creo que se van levar a Jeremai, entonces tenían que fichar tamén un xogador de banda, e o que tantas veces vimos demandando, non creo que sexa de un, senón de dous. Arriba non hai nadie que meta un gol. Se un xogador que meta 14 ou 15 goles, que é o que viñemos dicindo sempre ao largo da temporada, non tens nada que facer. Nin Barbero, nin Bulbini, nin Zaka, entre todos me parece que levan 7 goles. Entonces eso non pode ser para un equipo de segunda división que aspire a xogar a algo, non? E na sala de máquinas, que eu sempre digo que o Deportivo máis ben destrúe que cree, que hai anos que non hai un xogador, digamos, que distribúa xogo ou que axilice ese medio do campo. Aí o Depor crees que necesita ou non? Sí, eu penso que sí, que o que pasa é que a proba a temos no mercado de inverno. Viñamos falando
sempre aquí en este programa de que carencias ten o equipo, que crees que debía de fichar? Todo o mundo decía, pues bueno, pues un lateral izquierdo porque hai problemas con Escudero e Obrador, podía ser sanción, trouxeron a Tosi, que non dá o nivel. Que problemas temos no centro? Decías ti, pois a sala de máquinas, se trouxa a Genru a Denis, tampouco, e logo o problema que tanto falamos, o tema de dos goles, e dixeron, ven un fenómeno aquí da Liga Holandesa que meteu non sei cantos goles, que se desmarca moi ben, que meteu 17 goles en 23 partidos, ten a Zaka, resulta que Zaka os hai aquí, pois bueno, xa non quero menosprecialo, pero en segunda vez seguro, iba a decir o Portargo e 4 equipos máis da zona de Culleredo, pero quero dicirche que equipos, ou sea, xogadores como eses que trouxeron ahora, os hai sin ter que ter 3 estranxeiros, os hai no... Parece que voltamos a ter algún problema telefónico. Fernando, sigues aí, non? Sí. Bueno, decíamos que eso, que non chegas, falabas dos laterais, falabas de Tosic, que onte non é que fixera un mal partido, pero o gol, o 1-1, cando comeza a súa remontada o equipo do Mirandés, ven por un fallo del, que non está atento na marca, non? Para mí, por lo menos. Yo creo que ahí tiene que estar más atento, tienes que saber lo que tienes detrás, no te puede rematar de cabeza estando ahí a medio metro, o sea, es un despiste tremendo, ¿no? Independientemente de los fallos que comentamos del VAR y de los penaltis, yo creo que el equipo necesita más concentración, ¿no? Hablábamos de los puestos a cubrir y que lo que habían traído en invierno no cubrieron las perspectivas que se esperaba de este equipo y de esta plantilla. Yo creo que para ir al mercado extranjero, ni Tosi, ni Denis, ni Zaka son lo esperado, ni son 3 jugadores para ser titulares. Vemos que Tosi entró porque se han lesionado Escudero y Obrador, pero sin embargo arriba otra vez tuvieron que retirar a Zaka, darle otra oportunidad a Barbero y no hay quien meta un gol. Entonces el mayor problema que tiene ahora mismo el Depor, que era lo que estaba comentando cuando se cortó la conversación, es que si vemos el Mirandés, que es un equipo de cedidos y el potencial que tiene arriba con Panichelli y con Iceta, pues esos jugadores eran a lo mejor los que necesitaba el Depor, un jugador que te dé 11, 12 goles, lleva 11 me parece Panichelli y quedan todavía 7 jornadas. Pues no creo que sea tan difícil conseguir un jugador de esos que te garantice 15 goles y a partir de ahí es cuando el equipo puede ir hacia arriba. Ahora vemos que el tema goleador lo está asumiendo Jeremai a base de goles y de penaltis, a veces quizá con una ambición tremenda pero que perjudica al equipo porque lo quiere marcar todo y quiere finalizar cuando hay compañeros en mejor situación para el remate, pero es la responsabilidad que tiene y es el que le está dando el gol al Depor, que no debía de ser su función. Bueno, pues o Deportivo que empataba en Anduva frente ao Mirandés a 2 tantos, sé que está ubicado a 7 xornadas do final no posto 11º, 49 puntos, o máis importante ten 10 sobre o Eldense que marca o descenso. Parece suficiente para garantir a permanencia ou aínda non? Sí, yo creo que sí, de todas formas ya digo, quedan 7 partidos, el próximo domingo el Tenerife que está ahí abajo, ha ganado solo un partido fuera de casa, no creo que venga aquí a Riazor a complicarnos la vida, a pesar de que ahora, como decíamos, todos estos equipos están jugando mucho y están apretando para salvar la categoría, pero yo creo que en estos 7 que quedan, ya no digo los 21 puntos, pero que si hace 10, yo creo que tiene más que suficiente. Lo peor es que va a quedar ahí, lo que decimos siempre, en tierra de nadie, sin jugarse nadie, que los partidos finales van a ser descafeinados, pero puntos para permanecer le van a sobrar. Ya pueden empezar a trabajar la dirección técnica y el secretario técnico en la plantilla del año que viene, con tiempo y margen suficiente
pero puntos le van a sobrar para mantener la categoría. Pois como aproveiten o tempo como aproveitaron o ano pasado. Bueno, porque esperan hasta la última hora, cada uno tiene su forma de trabajar, y si encima, digamos que aprovechas hasta última hora y ya no en el mercado normal, sino en el de invierno, y aciertas y traes 3 jugadorazos, dices tú, oye, pues mira, un fenómeno el director deportivo, porque ha costado, ha esperado hasta la última hora, porque no es fácil fichar y tal, pero si luego ves los 3 que han traído y que ninguno sea titular, pues ya te das cuenta un poco del margen. Espero que para el año tenga más suerte y acierte con los fichajes, porque yo creo que además, así como otros equipos, y en concreto el Mirandés, tienen que recurrir a las cesiones, que tiene 12, porque económicamente no está bollante, pero no es el caso del Deportivo. Todo el mundo dice que económicamente puede ir al mercado, y muchos jugadores lógicamente están deseando venir aquí, y en otros equipos, poniendo la opción de Mirandés, otros equipos que están ahí arriba. Muchos jugadores, en cuanto a hablas del Depor, lo vemos continuamente en todos los partidos, y otro día concretamente Fali del Cádiz, y muchos jugadores que, vamos, si les llaman y dicen de venir para el Depor, vienen andando. E andando de rodillas, o de xión, ¿no? En procesión. Bueno, pois a ver se é verdade, porque o Deportivo lle fai falta facer un cambio, por unha vez por todas apostar, si quere realmente, ese objetivo da directiva é realmente volver en ese plazo, que a mí me parece longo, de 4 anos á primeira división, e xa non sair dai, pois ten que espabilar, e teñen que cambiar moitísimas cousas. Por lo menos o equipo deu a cara, que eso sí que nas últimas semanas, dende que está Gil Sanz, se ve que o equipo dá a cara, pero tamén ten fallos que un equipo que quere ascender a primeira división non pode ter. Fernando, que te parece? Falamos a semana que ven, a ver como lles foi tanto o Madrid como o Depor, o galla que teñan sorte os dous equipos nos seus compromisos. Pois me parece fenomenal que, a pesar de que haya Semana Santa, o calendario non para, e vamos a ver si nos dan dúas alegrías, tanto polo Madrid como polo Depor. Quizás o Depor teña máis confianza, no sentido de que é un rival asequible. Vamos a ver como lle vai a Madrid. Se podemos falar de 2 vitorias, mellor. Pois o contamos a semana que ven en Todo Fútbol, aquí os luns en Radio Culleredo, falando de fútbol con quen máis sabe, con Fernando Blanco. Fernando, unha aperta, grazas. Veña, unha aperta.